O sector marisqueiro de Arousa afoga pola baixada da produtividade da ría. Dende o ano 2021 as perdas roldan os 47 millóns de euros. Cae en picado a presenza da maioría dos moluscos bivalvos, destacando a ameixa fina e o berberecho. Por iso, dende a plataforma en defensa da ría de Arousa reclaman a Xunta que actúe con urxencia. Que tal? Moi boa noite. Dende a plataforma en defensa da ría de Arousa denuncian a pasividade da Xunta e creen que a súa intención é facer que o marisqueo desapareza. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Mar asina un convenio co clúster de acuicultura para investigar as causas da mortaldade do marisco. A Administración destina 700.000 euros ao proxecto. Pontevedra busca aliados nunha dúcia de concellos para reclamar a gratuidade da AP9 entre a capital e Vigo. O alcalde envioulles unha carta para presentar a súa reivindicación. O BNG de Noia propón 4 proxectos a incluir no post da Deputación da Coruña. Buscan mellorar o saneamento, a accesibilidade e a conservación do casco histórico. Xa está en marcha a Feira Internacional de Turismo de Madrid, Fitur. Tras a inauguración, o primeiro acto do stand da Xunta foi o de Turismo de Galicia. Presentou un destino acolledor auténtico e con proxección internacional. Estamos nas novas do día, comezamos. A Garda Civil investiga o intento de asalto a un domicilio acontecido a pasada madrugada en Outes, que se saldou co propietario da vivenda ferido. O home de 37 anos tivo que ser trasladado ao Hospital Clínico de Santiago a raíz das lesións que lle causaron 3 encarapuchados que romperon na súa vivenda. Segundo a súa versión, pouco despois da medianoite escoitou uns ruidos na porta da casa e cando se chegou atopouse cos intrusos que mesmo lle chegaron a ameazar cunha arma de fogo. Tras golpealo causándolle feridas na cabeza, os atacantes fuxiron do lugar. Aínda que a Policía Xudicial abriu unha investigación, a vítima non presentou denuncia polos feitos. O marisqueo cae en picado na ría de Arousa. A Plataforma pola Defensa da ría de Arousa puxo hoxe cifras sobre a mesa que amosan as claras o importante descenso da produtividade nos últimos anos. Caen a maioría dos moluscos bivalvos, destacando a ameixa fina e o berberecho, unha baixada que se traduce nun grave impacto económico. Dende o ano 2021 as perdas do marisqueo na ría de Arousa roldan os 47 millóns de euros. Por iso o sector reclama a Xunta que actúe con urxencia. Dende o 2021, o marisqueo da ría de Arousa deixou de facturar ao redor de 47 millóns de euros, unha caída en picado que se debe ao descenso de produción de todos os bivalvos. A máis grave foi a do berberecho, que pasou de 301 toneladas de media ao ano no quinquenio 2019-2023 ás 19 toneladas do 2024, un 93,7% menos. A pouca importancia que a Xunta lle está dando ao marisqueo, o ninguneo, digamos, que está dando a un sector que é fundamental, entendemos nós, para Galicia, para o conxunto de Galicia. Fundamental porque é un sector vertebrador do territorio, que asenta a población, que crea riqueza transversalmente no conxunto da sociedade. A pobreza que está xerando no conxunto do marisqueo vai ter unha repercusión transversal no conxunto da sociedade. No caso da ameixa fina, a caída respecto do período 19-23 foi dun 86,5%, mentres que a babosa pasou dunha produción media de 268 toneladas ao ano no último quinquenio ás 38 toneladas de 2024, unha baixada polo tanto dun 85,8%. Por iso o sector reclama a Xunta medidas urxentes. Nós estamos facendo un sacrificio enorme, todos os que estamos aquí, e os mariñeiros e mariscadores e bateeiros que estamos aguantando o sector, que dunha vez por todas demostren que somos un sector importante. Porque o que dá impresión é o que decía antes Xocas, que o que queren é que nos marchemos e que entre a acuicultura industrial. E a min a verdade non me dá a gana de deixar a miña profesión, que foi a profesión da miña nai e das miñas aboas e de meu irmán e de meus tíos, porque estes señores non fagan o seu traballo.
Dende a plataforma sinalan a actuación sobre o saneamento da ría e a rexeneración dos bancos marisqueiros como dúas das medidas clave que debería adoptar a Xunta de Galicia, pero acusan o Goberno autonómico de falta de vontade política. As cantidades que acabamos de referir de produción do ano 2024 son ridículas. E debería de haber un monográfico do Consello da Xunta de Galicia, do Consello de Goberno da Xunta de Galicia, sobre a situación do marisqueo. E debería de haber un diálogo con todos os actores que boamente queremos aportar algo. Non hai ni diálogo, nin recoñecemento do problema, nin axudas, non hai nada, hai silencio. De feito, as confrarías alertan de que esta situación terá efectos sobre o seu funcionamento, chegando incluso a plantexarse despedimentos nos seus cadros de persoal para intentar aguantar unha crise que xa se prolonga anos. Tamén hoxe a Consellería do Mar asinou un convenio de colaboración plurianual co Centro Tecnolóxico de Galicia para detectar as causas da perda de produtividade marisqueira. O investimento de máis de 700.000 euros permitirá realizar un estudo pro cultivo de bivalvos máis resistentes á caída da salinidade. A Consellería do Mar destina máis de 700.000 euros ao proxecto Biorén, que desenvolverá o Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura de Galicia en colaboración coa Universidade da Coruña. Permitirá realizar un estudo da supervivencia da meixa xapónica e do berberecho en episodios de baixa salinidade, identificando as bacterias que resultan beneficiosas e aquelas que son prexudiciais para o estado do substrato. A meixa berberecho está sufrindo desde fai tempo un descenso importante na súa productividade, na súa produción, por diferentes causas. Nós, como científicos, pensamos que o primeiro que temos que facer é identificar as causas reais. Hai algunhas que se supoñen que son a salinidade, como outras moitas, pero nós pensamos que pode haber algunha causa máis ou que algunha causa que poda axudar e potenciar o problema que xa ten a salinidade por sí. Entón, unha vez que identifiquemos esa orixen, nós temos unha hipótese, esa hipótese temos que confirmar, unha hipótese que xa empezamos a traballar nela e a que temos que confirmar. Se se confirma, temos que empezar a buscar nas potenciais solucións que pode ter ese problema para resolver ese problema. Con este proxecto, a Administración pretende buscar solucións á caída da produtividade marisqueira, identificando as causas e aplicando solucións baseadas na biotecnoloxía. Nós, desde a Consellería do Mar, temos moi claro que o marisqueo é unha fonte de riqueza para Galicia. Hai moitas familias que viven deso, teñen que seguir vivindo deso e, ademais, para Galicia, a hora de suministrar produtos de alimentación nos distintos mercados aos distintos consumidores, pois temos, eu creo que un produto e unha fama desde sempre que temos que seguir traballando e que temos que seguir garantizando o futuro para a nosa xente. Por lo tanto, traballamos para o presente sempre mirando para o futuro e o marisqueo ten futuro. Problemas que houbo nas nosas rías, problemas co marisqueo puntuales, máis acentuados, eu creo que hai que buscarlle solución e iso é o que levamos facendo xa durante un tempo e nos marcamos tamén como uns aliados nosos á investigación. Toda a xente da investigación, pública e privada, teñen que ser aliados nosos a hora de buscar esas solucións que temos que garantizar para ese sector que ten futuro e que temos que traballar e mirar para ele. Ademais do CETGA, participarán neste estudo o Grupo de Investigación en Bioloxía Evolutiva do Centro de Investigación Científica Avanzada e o Grupo Microalgae do Departamento de Microbioloxía da Facultade de Ciencias da Coruña. A unidade de endoscopias digestivas da área sanitaria de Santiago Barbanza vende obter a certificación ISO 9001. A ENOR acredita si o bo facer dos profesionais deste servizo que realiza máis de 20.000 exploracións ao ano. A unidade conta con 8 salas de exploración, das que 5 están no Hospital Clínico, 2 no Médico Cirúrxico de Conxo e 1 no de Barbanza. Destacan a aplicación de innovadoras técnicas de diagnóstico e tratamento como a disección submucosa, a miotomía peroral ou a endoscopia bariátrica, que permiten abordar patoloxías complexas de forma mínimamente invasiva. Tamén é referente na aplicación das novas tecnoloxías, destacando no uso da imaxe avanzada asociada á ecografía endoscópica.
O alcalde de Pontevedra busca esa fronte común de rexedores para reclamar a gratuidade da AP9 entre a capital e Vigo. Miguel Anxo Fernández Lores enviou hoxe unha carta aos alcaldes de 12 municipios da contorna con esta reivindicación. O que propón na misiva é un texto conxunto para remitir ao Ministerio de Transportes e os grupos políticos con representación no Congreso e no Senado. Polo tanto, esta carta mándase coa idea de conocer o que opinan as alcaldesas e os alcaldes a este respeito e, ademais, se queren sumar a esta demanda de gratuidade da peaxe entre Pontevedra e Vigo. E deixando claro, ademais, moi claro, que esta demanda se fai sin menoscabo da reivindicación da liberación do peaxe de toda a autoestrada e, por suposto, ni dos avances que se teñen producido nas bonificacións do peaxe de Morrazo Vigo, tamén das bonificacións para usuarios e usuarias recurrentes. Na carta, Fernández Lores presenta 3 argumentos para reclamar esta gratuidade. O primeiro pasa por recordar que Pontevedra, Vigo, o Morrazo e os concellos da ría pontevedresa forman parte dunha mesma área metropolitana. O segundo é a carencia dunha alternativa de comunicación por estrada digna para as condicións actuais entre a capital e a cidade olívica que sexa libre de peaxe. Por último, o alcalde Pontevedres fala da asimetría entre as relacións entre o Morrazo e Vigo coa conexión subvencionada. Algo que a día de hoxe non se dá no traxecto entre Pontevedra e o municipio vigués e que podería ser, dixo, discriminatorio. Miguel Anxo Fernández Lores recordou que a carta é un borrador e animou os rexedores a facer as achegas que consideren oportunas. E tamén en Pontevedra as obras para converter o antigo Conservatorio de Música nun centro internacional de creatividade avanzan a bo ritmo. Actualmente xa case se remataron os traballos de derrube do interior das estancias en todos os andares. Un centro de máis de 1.700 metros cadrados, con instalacións de obradoiros de moi diferente tipo, aceleradora de proxectos e toda unha instalación completa para que Pontevedra poda seguir avanzando neste modelo de creatividade no que estamos traballando últimamente. Algunhas das accións de derrube están a ser realizadas cun robot co obxectivo de manter a maior seguridade para os traballadores. O proxecto de rehabilitación integral ten un orzamento de máis d'1,5 millón de euros e conta cun prazo de execución de 6 meses. O novo Centro Internacional de Creatividade albergará unha vivenda para residencias creativas, ademais de distintas zonas para desenvolver actividades culturais, empresariais e formativas. O proxecto está cofinanciado polas axudas á rehabilitación de edificios de titularidade pública incluídas dentro do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno do Estado. O BNG de Noia propón 4 proxectos a incluir no POS da Deputación da Coruña para este exercicio. Están relacionadas coa mellora da accesibilidade á conservación do casco histórico e o saneamento. O BNG de Noia achegou unha serie de propostas a incluir no POS da Deputación da Coruña, entre elas un proxecto para dar continuidade ao saneamento de Usoño e a Toxeira, orzamentado en 40.000 euros, ou a mellora da entrada do casco histórico co empedrado da rúa ao carón do casino, a retirada dos elementos alleos na fachada do IES Virxe do Mar ou o acondicionamento dos xardíns Felipe de Castro. Propoñemos un proxecto por un importe de 48.000 euros para realizar o empedrado de toda esa fronte, de toda esa beira rúa, que mellorará todo o conxunto que supón esa entrada da vila nesa parte entre a Alameda e o casco histórico. Creemos que durante a próxima anualidade teránse que tanto quitar os elementos que distorsionan a visión da fachada do IES Virxe do Mar e ademais se terá que actuar tamén para mellorar a mobilidade e mellorar o aspecto histórico dos xardíns de Felipe de Castro. Unha maior accesibilidade e mobilidade son tamén o obxectivo dos nacionalistas a través dos proxectos de mellora da Estrada da Barquiña e un dos accesos a Valvargos. Hai unha actuación que consideramos moi importante que é na Barquiña, nunha estrada municipal na que é tanto a vía de acceso ao Colexio da Barquiña
como a vía de acceso a varias empresas importantes do municipio. Trátase dunha estrada que está en moi mal estado e, polo tanto, creemos que pasando por ali autobuses e vehículos de alta tonelaxe non pode estar como está. Polo tanto, propoñemos esta actuación de 80.000 euros para renovar todo o que é o pavimento desta estrada municipal da Barquiña, que é tan, como dicimos, estratégica non só para a accesibilidade e a mobilidade das persoas, senón tamén polo acceso que supón a un colexio e a varias empresas. En este sentido da accesibilidade tamén propoñemos outra obra, neste caso máis pequena, pero non por iso menos importante, por un importe de 12.000 euros na zona de Valbargo. Os nacionalistas condicionan o apoio á aprobación da proposta do Goberno Municipal que se debaterá a finais de mes a inclusión destes 4 proxectos orzamentados en 180.000 euros para executar con cargo pos que ascenden no IA a máis de 700.000 euros. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Xa está en marcha Fitur, a Feira Internacional de Turismo máis importante de España. O presidente da Xunta foi o encargado de inaugurar esta mañá o stand galego nun paseo acompañado por diferentes autoridades. A esa apertura tamén asistiron distintos alcaldes e alcaldesas da nosa contorna. Por ali tamén pasaron os reis de España, que, como sempre, protagonizaron os actos de apertura da feira. Ao longo das 3 xornadas de feira dedicadas ao público profesional, están previstas case medio cento de presentacións da Xunta e de distintas administracións ou entidades. A partir da fin de semana, o expositor abrirase ao público xeral, incorporando á súa programación actuacións e demostracións da cultura e artesanía galega. Logo da inauguración, o primeiro acto que acolleu o stand galego foi o de Turismo de Galicia. Este ano a Xunta aposta por presentar a nosa comunidade como un destino acolledor, auténtico e con proxección internacional. Ademais dos recursos naturais, outro dos recursos dos que quere presumir Galicia este ano é do seu clima privilexiado. Galicia xa se promociona aquí na Feira Internacional de Turismo que se celebra en Madrid. Este ano a nosa comunidade volve a contar cun stand de máis de 1.000 metros cadrados. Este ano Galicia preséntase como un destino auténtico e acolledor cunha proposta centrada na sostibilidade. A natureza, o clima e os recursos culturais son algúns dos protagonistas da edición deste ano. Ya estás en Galicia e o lema elixido este ano pola Xunta nunha aposta por consolidarse como un destino con proxección internacional, convertendo a acollida da xente en protagonista. Nos, a través do lema do stand que ya estás en Galicia, pois vamos poñer en valor esa acollida que os galegos veñen practicando desde tempos inmemoriais, moi ben reflectido no Camiño de Santiago desde o século VIII. Iso sí, coa natureza como principal escenario. Fundamentalmente a natureza, a nosa aposta polos produtos relacionados coa natureza cada vez é máis importante. A proposta, ademais, tira dunha das grandes bazas coas que conta a nosa comunidade o seu clima nun momento onde o cambio climático pode ser determinante tamén para o futuro do sector turístico. Esas condicións do clima galego, pois agora mesmo son unhas vantaxes. Son vantaxes para, sobre todo, no turismo estival, ao longo do verán, pois realmente pois esas condicións tanto naturais como climáticas nos benefician a Galicia e ao norte de España. Neste stand vanse desenvolver ao longo dos vindeiros días infinidade de actos promocionais da Xunta, das 4 deputacións, de concellos ou de diferentes xeodestinos, todo baixo paraugas da proposta galega. Sí, a verdad que para nós é unha satisfacción que distintos entidades de promoción e distintas administracións das 4 provincias galegas aposten por o stand de Galicia para presentar os seus produtos e as súas propostas e que aposten tamén por a marca Galicia. Neste 2025 a Xunta decidiu reutilizar o stand da pasada edición renovando o seu deseño para adaptalo á nova proposta. Unha aposta, explican dende o Goberno galego, pola sostibilidade.
Tras a inauguración oficial do stand coa presentación da oferta turística de Galicia para este 2025, un dos actos que centrou tamén a atención neste primeiro día tiña como protagonista o Clúster de Turismo de Galicia. A entidade aproveitou a súa presenza na feira para dar a coñecer o programa Simada, un sistema de monitorización e análise de datos de aloxamento, o que pode acollerse de xeito gratuito calquera empresa do sector. O Clúster de Turismo de Galicia aproveitou a súa presenza hoxe en Fitur para presentar o programa Simada, unha ferramenta para monitorización e análise de datos de ocupación, previsión ou prezos que a entidade pon a disposición das empresas de aloxamento. Trátase dunha novidosa proposta promovida pola entidade, con afán de continuidade, que conta co financiamento da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, en colaboración coas asociacións integradas, a que pode acollerse de xeito gratuito calquera empresa do sector que o desexe. O sector e os empresarios, os establecementos, o que teñen que ter en conta é de que esa ferramenta tamén lles vai axudar a eles, non solamente é para ter datos a nivel de estrategia ou de facer promoción a nivel Galicia, sino que para o propio establecemento lle vai a valer para tomar moitas decisións en moitos sentidos de precios, de ver como está os establecementos de alrededor, ver como está o territorio, ver como se está comportando o turismo na súa contorna. Por lo tanto, o que invitamos é a que a todos os establecementos se unan, temos información na nosa página web, pero se poden poñer en contacto co Clúster para o que precisen neste sentido. O Simada permitirá poder monitorizar datos de apertura de establecementos, capacidade disponible, contratación, fixación de prezos, datos de ocupación, pero tamén moito máis. E van a ter a ventaxa tamén de que eles van a recibir os seus datos, o sea, tamén lle van a valer os propios establecementos os datos para tomar decisións de precios ou de estrategias, non? A final é unha ferramenta que o que busca é a rentabilidade do sector, algo polo que estamos traballando, é algo que está dentro do plan estratégico de Galicia 2024-2030. O obxectivo é ofrecer de primeira man información sobre as reservas e prezos dos diferentes establecementos de aloxamento para poder así adoptar as mellores decisións no ámbito empresarial. En definitiva, unha ferramenta estratégica para potenciar a rendabilidade e competitividade das empresas do sector. As presentacións foronse sucedendo ao longo de toda a xornada. A Deputación da Coruña participou este ano en Fitur centrando a súa campaña no deporte e en concreto na primeira vía verde coa que conta a provincia. Trátase dun itinerario que discorre polas antigas vías do tren entre os municipios de Cerceda e Santiago, con máis de 36 km de longitude e a senda deste tipo máis longa de Galicia. Hai unha parte, hai unha vertente deportiva na que vamos a promocionar algo que para nós é moi importante, moi ilusionante, como é a Vía Verde Santiago-Tambre-Lengüelle, a Vía Verde máis longa de Galicia, a primeira da provincia da Coruña, que vai ser escenario tamén dunha fabulosa gastronomía interior, pero que tamén vai a ser escenario de múltiples probas deportivas, porque se presta perfectamente para a práctica deportiva, para o aproveitamento social, paseos, sendeiros, por lo tanto, pensamos que é un bo produto para presentar aquí en Fitur. E como ven sendo habitual, Sanxenxo conta cun espazo privilexiado dentro da Feira Internacional de Turismo. O municipio ten instalado un mostrador no corazón do stand de Galicia con información da súa oferta turística para os 365 días do ano. Ademais da promoción das súas praias, o Concello busca diversificar as súas propostas de lecer, apostando polo patrimonio ou o medio ambiente. Un xeito explican de seguir traballando a prol da desestacionalización. Bueno, pues sabedes, temos aquí un espacio, pues digamos, privilegiado, un stand dentro de Galicia, vale? Somos o único concello pues de Galicia que ten un stand e estamos, creo que, pues ubicados nunha zona privilegiada. Tamén ves que temos aquí unha foto de Sanxenxo que non vende só e playa, porque Sanxenxo tamén ten outras cousas máis que só e playa, como o noso patrimonio, os nosos sendeiros. Nosa intención de Sanxenxo é desestacionalizar, pois facer virtude do noso eslogan, que son Sanxenxo 365 días. Temos máis de 30 kilómetros de sendeiros azules, temos as nosas playas que con mal tempo tamén son bonitas e dá gusto pasear por elas, o noso patrimonio, a lanzada e moitas cousas.
O Concello de Boiro ofrece un campamento digital destinado a nenos de entre 9 e 11 anos. Desenvolverase na aula CEMIT no Centro Social dende o 19 de febreiro até o 10 de abril. Esta iniciativa da Fundación Cibervoluntarios ten por obxectivo facilitar a adquisición de competencias digitais a través de aventuras, misións e retos adaptados a cada idade cos que aprenderán a utilizar internet e outras ferramentas. Inclúe ademais un apartado de seguridade sobre a importancia da protección de datos persoais mediante a creación de contrasinais seguras, consellos para controlar o tempo fronte ás pantallas e privacidade nas redes sociais. A formación desenvolverase os mércores e xoves de 5 a 7. Os interesados poden inscribirse no Departamento de Educación do Concello. Este domingo 26 de xaneiro a parroquia de Salcedo en Pontevedra celebra as festas de San Brais e o acto central das celebracións será como cada ano a súa carreira pedestre que neste 2025 celebra a 13ª edición. Actualmente hai preto de 400 persoas inscritas nas diferentes categorías, dende chupete ata senior e veterano. Na absoluta competirán 237 persoas, un cento máis que na edición do ano pasado. Si hai algo que me gusta desta carreira e xa tiven oportunidade de disfrutala é que fan un esforzo verdadeiramente importante para que a carreira sexa inclusiva e para que todas as familias poidamos estar moi cómodas disfrutando de un domingo diferente. As diferentes categorías, dende chupete ata senior e veteranos, fan que sexa unha carreira asequible para todas as persoas. Técnicamente esta carrera es la primera de la temporada, con lo cual sirve para valorar a los atletas su estado de forma cara a la temporada invernal, el cross, pero además es una carrera que levanta pasión en el sentido de que alienta a los chicos a entrar en el atletismo porque desde pequeñitos estaban corriendo en ella. A proba ten un recorrido de 6.615 metros, máis ou menos, é a proba que se disputou o ano pasado, é idéntica, nos dixeron que lles gustou moito e queremos seguir tamén por temas técnicos tamén mantendo esa proba porque creemos que é divertida, ten esa parte mixta con asfalto que sempre a fai diferente a outras. E ata que chegou a nosa edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.